A Consellería de Infraestructuras e Mobilidade xa deu instruccións precisas a todas as concesionarias do transporte interurbano para que a partir do vindeiro día 6 presten os servizos na nova terminal de autobuses situada a carón da estación de tren. O traslado de actividade ás novas instalacións garantirá a intermodalidade e permitirá que os viaseiros poidan beneficiarse dun intercambio máis áxil, seguro e rápido entre o autobús e o tren, pese a que para a posta en servizo completa resta que o ADIF finalice as obras do aparcadoiro subterráneo. A Xunta inviste 9 millóns de euros para dotar a Ourense da nova terminal de autobuses intermodal, cofinanciando tamén alrededor do 65% da aparcadoiro que executa a DIF. As actuacións contan co financiamento de fondos do programa operativo FEDER Galicia 2014-2020. O edificio de viaxeiros da estación de autobuses intermodal conta cunha superficie de 719 metros cadrados, distribuídos nunha única planta, Dispón de vestíbulo e zona de espera, oficinas, despachos para venda de billetes, consigna, aseos e locais técnicos e ten acceso directo á zona de dársenas e á estación de ferrocarril. A nova terminal conta cun total de 16 dársenas, das cales tres son de regulación.